A organización da Mostra de Curtas Vila de Noia traballa arreo estes días para preseleccionar os títulos que concorrerán ao certame, entre os máis de 1.200 presentados. Temos dúas plataformas onde se fai, onde os cortometresistas e máis as produtoras colgan as curtas. E dicir que este ano especialmente, a mí o que me chamou especialmente a atención en esta preselección que facemos, normalmente seleccionamos entre 50 e 60 curtas aproximadamente, o que me chamou a atención foi que este ano especialmente hai moitas curtas en galego e no idioma galego. Creo que de todos os anos que eu levo formando parte desa preselección, creo que é o ano que máis curtas en galego hai. Creo que lle hai que dar importancia especialmente a eso. As curtas que pasen ese primeiro filtro serán as que se exhibirán durante a mostra, que se desenvolverá entre o 1 e o 11 de novembro. Ademais da sección oficial, o certame inclúe a estrea da última película de Javier Veiga, a sección Cousas daqui, con 2 documentais, e a entrega do premio honorífico ao autor Javier Gutiérrez. Esas cousas daqui este ano van a ser 2 documentales, un deles é a Rodrigo Romaní, que ademais desde a Concellería de Cultura propuxemos darlle a medalla de ouro á cultura de Noia, que se fará a principios do ano que ven, merecido xunto con Soledad Penalta e tamén Alfonso Costa. Entón vai haber un documental deso, outro documental tamén que vos falará un pouco Nacho del. Entón a estrutura será a emisión das curtas merecedoras durante estes 5 ou 6 días, cousas daqui que son cousas nosas profesionales que merecen visualizarse nunha mostra internacional, o estreno dunha peli e despois esa gala. Durante a gala, que terá lugar o sábado 11 de novembro no Coliseo Noela, repartiránse máis de 9.000 euros en premios. Ademais da mellor curta, inclúese este ano como novidade o premio a mellor curta española, dotado con 1.000 euros e clasificable para os premios Goya e Forqué. Completan o palmarés o premio a mellor dirección, guión, actor e actriz, así como a mellor curta de animación, premio especial do público e premio Curta Galicia Amateur. Unha vez finalizada a preselección das curtas, previsiblemente a finais desta semana, a Concellería de Cultura de Noia dará a coñecer o programa da mostra, que este ano conta cun logo deseñado polo artista noiés Xosé Luís Axeitos. O que tratei aquí é de incorporar Noia ao cine, casualmente aproveitando que aí tiñamos a O e a de Noia formando parte dun proyector de cine, o sea que é unha forma moi fácil de que a xente poida ver esta idea miña.